Actividades de lecer, gastronomía, historia, cultura, hostelería. O novo portal Terras de Burón amosa a riqueza e atractivo da Fonsagrada, Ribeira de Piquín e Negueira de Muñiz. Unha iniciativa conxunta dos tres concellos financiada con fondos do Plan Único da Deputación. O turismo de natureza, o turismo de montaña, como o que ofrece Terras de Burón, pois está en alza. De feito, sabedes todos vostedes que nunca tantas casas se venderon no rural como nestes tempos. Iso quere dicir que a xente está volvendo a mirar hacia o rural. A presentación da web tivo lugar este xoves na Fonsagrada. Nese esforzo que se fai todos os anos para que os concellos, e sobre todo os concellos máis pequenos e máis deficitarios en infraestructuras, poidan ter unha aportación económica por parte da Diputación, neste caso nos valeu para facer esta páxina web. Unha venta aberta ao mundo a que se asoman xuntos os tres concellos montañeses. Temos recursos similares nos tres, que se complementan perfectamente, e parecenos unha opción moi boa de promoción para, entre todos, levar actividades a cabo que se inicien ou terminen nos tres territorios. Para o concello gran desconocido da provincia, estar así en unha página conxuntamente con os veciños, pois danos espacio para que moita xente que descoñece a existencia dun concello pequeno no límite da provincia, pois que poder descubrilo. Unha ferramenta para explorar os recunchos e planificar escapadas a esta zona que é ademais reserva da biosfera. Terras de Burón é un proxecto de marketing, é unha marca turística que vai diferenciar a zona de Terras de Burón sobre outras zonas de Galicia, sobre todo convertila en unha zona de turismo de calidade. Supón tamén unha oportunidade de promoción gratuita dos establecementos hostaleiros e turísticos. Todo o que sea promoción é ben vida, e sobre todo se... de promoción institucional e por aí, se temos que facer ou non, xa non é o mesmo. Non? Traballando en global, é dicir, desde distintos tres concellos, distintos negocios, pois ao final facer tamén unha economía de zona. O turista que busca na montaña de Lugo a Cubillo fronte á pandemia ten en Terras de Burón a súa guía.